O actual voceiro municipal e candidato á alcaldía de Rianxo en Común, Julián Bustelo, afeou ao goberno local pola perda dunha nova subvención, neste caso a achega procedente da Deputación da Coruña, por un importe de algo máis de 100.000 euros, iría destinada á remodelación de varios parques infantís. Ao parecer, o motivo da perda da subvención foi por non poder executar os proxectos en prazo. Hoxe soubemos que o Concello de Rianxo ven de perder unha subvención por algo máis de 100.000 euros destinada á construción de 4 parques infantís no noso municipio. Un aquí en Buía, outro en Brión, outro na Torre e un cuarto en Quintanas. Xa non só a maioría dos parques do noso municipio están nun estado lamentable, senón que en moitos dos nosos núcleos, en moitas das nosas aldeas, non existen espazos destas características para o disfrute dos nosos rapaces e rapazas. A pesar disto, o goberno bipartito deixa pasar unha espléndida ocasión para mellorar esta situación por non executar en prazo as obras proxectadas. Virán, moi probablemente, nos próximos días, falarnos de novos investimentos ou de equipamentos que executarán se eles siguen gobernando a partir de maio. Pero o certo é que, cando ainda están no goberno, deixan pasar unha vez máis unha oportunidade de mellora para o noso municipio.